Ola, ola, queridos alumnos e alumnas. Xa está aquí a vosa mestra preferida. Hoxe imos ver algo que nos gusta moito, os animais, e máis concretamente os animais vertebrados. Sabíades que os animais vertebrados son un dos 5 reinos que hai no noso planeta? Pois sí, señor, e ademais é o máis grande. Sabedes por qué? Ímolo ver. Os animais vertebrados clasifícanse en 5 grupos: os mamíferos, as aves, os réptiles, os peixes e os anfibios. Todos se caracterizan porque posúen columna vertebral e o seu corpo se divide en cabeza, tronco e extremidades. Mais concretamente, imos ver varias características que os diferencian uns dos outros: a súa reprodución, a alimentación, a respiración, onde poden vivir e como é a súa apariencia. Comezamos coa reprodución. A reprodución pode dividirse en dúas. Por un lado, a vivípara, que nacen do ventre da nai, e por outro lado, a ovípara, que nacen dun ovo. Os mamíferos teñen reproducción vivípara, mentres que o resto dos grupos teñen reprodución ovípara. Seguimos coa respiración. Os animais para respirar maioritariamente empregan ou ben os pulmóns ou ben as branquias. Os mamíferos, as aves, os réptiles e os anfibios cando son grandes respiran polos pulmóns. E os peixes e os anfibios cando son pequechos respiran polas branquias. Continuamos coa alimentación. Nos 5 grupos podemos atopar especies tanto herbívoras, que son as que comen herba, como carnívoras, que son as que comen carne, ou omnívoras, que comen de todo. Seguimos co hábitat. Existen 3 tipos de hábitat: o terrestre, o acuático e o aéreo. Nos mamíferos e nas aves existen especies que viven nos 3 hábitats. Nos réptiles e nos anfibios podemos atopar especies tanto terrestres como acuáticas, e os peixes só viven na auga. Finalmente falamos da súa aparencia, que é a característica que máis diferenza uns grupos dos outros. Os mamíferos están cubertos de pelo e presentan extremidades, que poden ser 4 patas, 2 patas e 2 ás, ou aletas. As aves están cubertas de plumas, presentan 2 patas e 2 ás e teñen un peteiro na boca. Os réptiles están cubertos de escamas ou tamén están protexidos por unha cuncha. Todos teñen 4 patas menos a serpe. Os peixes están cubertos de escamas e as súas extremidades son aletas. Por último, os anfibios teñen a pel núa, as súas extremidades son 4 patas e algúns poden ter rabo. Para rematar o vídeo, deixovos un cadro resumo de todo o que se explicou. Desta forma, podemos ver toda a información dunha soa ollada e é máis doado de repasar. E ata aquí o vídeo de hoxe. Ata outra!